Moi boas. Bueno, outra semana máis xa, eu xa non sei cantas levamos seguidas, pero bueno, estamos aí facendo un lote de conversas super grande, non? Nada, bueno, medidos a todas e a todos, vexo que vos estades conectando pouquinho a pouco. Hoxe temos, como puidestes ver nas redes sociais, outra conversa moi interesante. É unha conversa que fai parte deste proxecto que impulsou Xuseia, a cooperativa Xuseia, con quen estamos traballando xa dende hai tempo, é a área de patrimonio da Deputación da Coruña, e no que Orgullo Galego colabora na difusión, pero tamén na emisión en Twitch, que é un proxecto relacionado co patrimonio inmaterial, un proxecto que xunta videoclips de grupos de música en galego, pero gravados en lugares representativos a nosa cultura. Esta é a terceira semana xa, tedes nas nosas redes, pero tamén no YouTube da Deputación da Coruña, os videoclips da Taran Ritman e tamén de Tecor Societario, tedes no noso YouTube e no noso iVoox as conversas, e hoxe vamos con esta terceira, unha conversa con Sofía Espiñeira, onte, sí, que se publicou un videoclip moi chulo, gravado no mosteiro de Cabeiro, que tedelo publicado nas nosas redes tamén, e que vou aproveitar para deixar logo por aquí, polos comentarios, que, bueno, que eu recomendo moito porque está moi chulo e moi recomendable. Hoxe vamos a falar un poquinho sobre o seu proxecto, sobre como foi a experiencia, non, gravando neste lugar, se repetiría, bueno, un poquinho desas cousas, e tamén, pois, se tedes algunha pregunta, podedes deixala sin problema algún no chat. Que no chat eu deixarei, vou no buscar porque esquecín, deixarei o videoclip. Tamén xa ir comentando que mañá vai estar subida esta conversa no YouTube en formato podcast no iVoox, e vai quedar aí xa pois en Semana Santa para que o vexades cando que irades, non? Entón, nada, vamos ir comezando a conversa e voulle ir dando paso. A ver, un momentiño. Aí estamos. Moi boas. Hola, que tal? Que tal? Ben, Moi nada. ben. Estaba xusto aquí buscando o videoclip para deixalo polo chat. E nada, non sei se é a túa primeira vez no Twitch. Pois penso que sí, Sí. porque eu nestas conversas así en vivo, en directo, poucas fixen, e penso que sí que é a primeira. Bueno, está ben, xusto falábamos outro día, non sei se foi con Tecor ou tal, que ao final xa estas redes que chegaron para quedarse, non? Xa casi nos obligan ao final a ter que, bueno, facer parte delas, non? Tarde ou cedo e cada vez máis, porque son outro xeito tamén, non? De Sí, está difusión. genial, realmente está genial. Eu non estou moi habituada, pero sí que fixen algunha conversa, algunha reunión, pero bueno, non é o lugar onde máis conectada estou, pero moi contenta de que poda existir esta forma, ¿no? De Sí. comunicarse, de estar e de sí, sí. O que comentaba antes, nada, vamos a falar un pouquiño pois sobre o teu traballo, logo falaremos, eso, esta vindeira media hora, tamén pois sobre a túa experiencia neste proxecto, e para o final pois deixaremos aí un apartado para eso, pois para falar pois donde pode seguir a xente, futuras actuacións, etcétera. Entón, para comezar, eu o primeiro que che quería preguntar é como e cando comezou o teu proxecto musical, digamos. Vale, pois, a ver, o meu proxecto musical, comezou, cando gañei o segundo certame de canción de autor en galego, que foi un certame que se organizou durante 2 anos no concello de Teo. Eu vivía ali cerquiña e, bueno, presenteime ao certame porque xa había tempo que eu compoñía e me gustaba isto da música, pero aínda non era algo así público, non? Entón presenteime ao certame e ao gañar, que foi aí no 2015, pois nada, foi como un camiño aí, unha porta que se abriu de repente e deu unha oportunidade de compartir esas cancións que eu compoñía, pois
pois con máis xente, non? Porque o premio era gravar como un EP, que ao final eu, pois como tiña así máis temiñas que nese momento quería compartir, pois apurei un pouco e acabei gravando pois 9 cancións. E nada, ese premio pois foi facer ese primeiro disco, non? De alguna Mm, maneira. Foi como un empurrón aí sí, inicial e xa dixen: "Bueno, pois con un disco grabado terei que facer concertos", entón concertos. foi un pouco o detonante de comezar a facer, bueno, a facer este proxecto, non? Sofía Espiñeira Sí. de música orixinal e así, non? Entón comecei un pouco así, foi a raíz dese premio. Eu tiña ganas, pero bueno, eso foi un pouco o punto de partida. Bueno, sobre o teu traballo, as túas letras, eso, como, digamos, como é o proceso de elaboración dos temas e que temáticas podemos atopar nas túas letras? Pois, un pouco o proceso, eu sempre digo, ademais sempre está esta pregunta, non, que comezas pola letra ou pola música, non? Que Claro. moita xente di. E no meu caso sempre empezo, a crear a partir da música. Pois dunha melodía que me ven á cabeza ou sempre teño por aí a guitarra á man, ás veces de estar, pois, tonteando coa guitarra, aparece algo como que é un pouco o punto de partida tamén de algo que me gusta, unha melodía, algúns acordes. Entón, a partir de aí empezo a xogar, a tararear, a cantar, e igual aparece algunha palabra ou mesmo a mesma melodía me evoca pois unha temática, a veces é algo melancólico, ás veces é algo máis animado, entón Mm, xa me ven aí unha frase, digamos, non? Ou algo, e a partir desa pequena inspiración, que é o punto de partida de calquera canción, xa é tirar do fío, xa é currar e dicir: "Vale, e agora sí, onde podo ir? Esta melodía como se pode desenvolver?". sí, Pero sí que parte sempre de un motivo musical, digamos, dunha melodía, dunha armonía, de algún adorno coa guitarra, e a partir de aí eu empezo a compoñer a letra en base a esa música inicial que me ven á cabeza, non? Eso un pouco para mm, compoñer. Logo as temáticas, pois as temáticas están aí sempre, latexando aí ao redor de min, porque xa, pois son ou vivencias, persoais, cousas moi íntimas, vividas, ou temáticas, máis sociais que me preocupan, que me importan, que me revolven. Sempre está bastante ligado as letras á miña persoa, de alguma maneira, a como eu vivo o meu mundo interno e como vivo o mundo externo que me rodea, non? Como me afecta, que cousas me mm, preocupan ou de que cousas quero falar en cada momento. Entón, bueno, paso moito por temáticas, sí, socialmente sempre teño unha mirada así bastante, cercana, pois, a loitas como o feminismo, a ecoloxía, bueno, temas que me preocupan, non, sociais así, mm, e a nivel interno, pois xa depende da época, das vivencias que teña, que son moi claro. universais, ao final todos pasamos por momentos, de felicidade, de tristura, e Sí. aí están as emocións reflexadas nas cancións. E, por exemplo, tamén a hora de compoñelas, tes influencia doutros, pois, por exemplo, artistas, cantautores ou así? Porque non sei se lía, creo que era nunha entrevista túa, que falabas, entre outros tamén que ti recibías xa dende pequena a cantautores como Silvio Rodríguez e así, non? Sí, a ver, eu de pequena sí que de cantautores creo que máis, recibín na casa de ter os vinilos, os discos aí, Mm, era Silvio Rodríguez. Despois escoitei moitísima música diferente dende moi pequena, dende rock, pop, músicas máis do mundo. A verdade é que sí que tiven así riqueza musical na casa, porque o meu pai era claro. moi aficionado a pinchar música aí cos vinilos, e eu era me encantaba moito estar aí revolvendo nos vinilos. Me acordo moito que me gustaba isto de coller mirar a portada e imaxinar a música que podía ter
ese Mm, disco, non? Logo o poñía e logo igual flipaba porque era outra cousa totalmente distinta. Pero sí que a música, no sentido de escoitar música na casa, estivo moi presente na miña infancia, xuventude. E logo eu mesma xa fun buscando e sempre escoitando música moi variada. Non tanto de cantautores quizáis, o sea, moi variada, según as mm. épocas iba pasando por cousas diferentes. E logo, se non me equivoco, ti ese Mugardos, non? Eh, tamén está presente, digamos, algún xeito a túa vila, pois agora eso de compoñer as letras. Eu creo que o que máis me inflúe nas miñas letras e cancións, mugardos, o meu pobo, é o mar. O mar Mm, é como un motivo que está por aí sempre dando voltas. Teño neste disco primeiro co que naceu este proxecto, teño unha canción que se chama Amare, que ven un pouco tamén desa morriña do mar, non, cando, bueno, agora vivo en mm, Compostela. Entón, esa falta de ver o mar, esa falta de ulir o mar, de estar aí, creo que o mar sí que é un motivo de inspiración para min grande e sempre que podo o vou buscar. mm. Entón creo que o meu pobo sobre todo me inflúe nese sentido de que é un pobo mariñeiro e que o mar ten aí algo moi potente, creo, Sí, poético e non sei, creo que a xente que vivimos así ao ladiño do mar sí, sempre temos aí esa cousa, esa ligazón aí co sí. mar. E que botas en falta logo cando estás Sí, fora boto del, en sí, sí. falta e tamén é un lugar, creo, o que eu sempre cando vivía aquí e cando veño, agora estou aquí de feito na casa da familia, é un lugar que me inspira moito tamén, xa non para escribir sobre o mar, nin me inspira en xeral, non, como para escribir, para botar un anaco aí mirando o horizonte, non, é como un espazo tan amplo, non, ese horizonte do mar que noutros lugares non ves, non, ese horizonte Sí. tan aberto. E ese movemento, ¿no?, que está sempre aí traendo, levando, traendo, levando. Creo que é un lugar que me inspira moito tamén para tocar, para imaxinar, para escribir. E logo, bueno, por avanzar un pouquiño, eu quería preguntarche, eh, digamos que iso puxo para ti, bueno, para o teu proxecto tamén, pero para ti tamén, recibir o premio Martín Codax no ano 2022. Para min este premio sí que foi como bueno, o sentín como un regalo inmenso, porque, é certo que eu ando dividida en varios proxectos, ademais do Sí, musical, tamén estou vencellada ao teatro, á danza, e o proxecto musical quizais é o proxecto onde estou máis espida, non, porque chámase xa ten o meu nome, as mm, cancións nacen moito de vivencias, de cousas moi persoais, entón creo que os proxectos onde estamos máis espidas, máis expostas, pois a min danme máis vertixe, non? claro, Sempre sentín que é un proxecto que me dá moitas alegrías, pero que poño moito esforzo tamén por dentro, non? De cada vez que te subes ao escenario, que toco as cancións, que comparto, sempre unha sensación de estou aquí desvelando, bueno, unha parte de min, non? Moi espida. Entón, claro, recibir o premio foi como bueno, ás veces eso, ás veces, pois, o proxecto o deixaba un pouquiño de lado, o collía, e neste último tempo sí que fixen así un esforzo, máis grande, e recibir o premio foi como un recoñecemento que claro, me bueno, deume moita alegría, tamén moitas ganas de seguir, de que merece a pena, de que gusta, bueno, foi como ánimos, non? Dar ánimos bueno, a algo que non é fácil de levar adiante moitas veces. Entón, sí. un regalo, sentino como un regalo e como unha porta aberta que se abría outra vez para dicir: "Veña, Sofía, sigue aí co segundo disco, sigue compoñendo, sigue Mm. facendo, que merece a pena". Sí, e como supoño eso, tamén como un recoñecemento, non? Porque en todos os proxectos e todo tipo sempre tes altibaixos, momentos mellores, peores, tal, e moitas veces, pois, cando te chega un recoñecemento do teu traballo, pois é como un subidón, non? Unha Sí, alegría. sí, totalmente, e sobre todo que ás veces hai proxectos que son como máis colectivos, non? E xa
pois Mm, entre uns e outros o proxecto sempre ten aí unha forza, pero cando é un proxecto así tan persoal, ás veces, si tú estás máis frouxa, o proxecto claro, si non hai ninguén que che veña de fora, ás veces pérdeste, non? Estás dentro e fas claro, unha canción e xa non sabes si gustará, si non, si como é. Entón, recibir de fora, pois, todo ese apoio e sobre todo do colectivo de músicos e músicas de Galicia foi como sí. e do xurado, foi como, si, foi un regalo, un recoñecemento que me sirve, sobre todo a nivel interno, para dicir: "Veña, va, Mm, seguimos". sí, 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 sí. Si, unha alegría moi grande. E logo xa, bueno, entrando pois un pouco pois no motivo, non, tamén desta conversa ou o motivo principal, digamos, quería preguntarche eso, onte saíu o videoclip, xusto pa xente que nos está a ver, deixeino no chat, tamén está subido nas nosas redes, pero como foi a experiencia de gravar digamos, nun espazo como é o Castelo de Cabeiro? Porque claro, é un pouco o que lle decían nas outras conversas, as bandas, non? Claro, unha cousa, supoño que tú estar nun escenario, pero claro, ter un sitio así tan, ou polo menos para mí, tan imponente, como que para ti que están grabando aí o que ti vas o teu traballo vai a ser eso, ese resultado nun espazo tan imponente, tan importante e con tanta historia, como viviches, digamos, que significou para ti? Pois a verdade é que xa cando me dixeron que bueno, que me tocaba, porque había varios espazos e me tocaba o Mosteiro de Cabeiro, foi unha alegría enorme, porque está cerquiña de Mugardos, ao final Claro, tamén recordo ir de pequena alí, teño xa ese vínculo co sitio, ¿no? E coas fragas, é un espazo incrible, a min parece mm, impresionante. Entón, pois claro, impoñíame ir tamén así como, bueno, deixarme foi un exercicio tamén de deixarme en mans de, bueno, neste caso de Susella, da cooperativa deles, da mm, dirección artística que eles tiñan, eu fun un pouco así a deixarme nas súas mans, non? Pero claro, me impón, sobre todo que, bueno, sempre que te graven e que estén aí, claro. sempre unha sensación, bueno, é distinta que no directo, que tes aí un público co que Sí, relacionarte, pero eu coa cámara, pois igual tampouco estou tan afeita, é outra cousa, pero gustoume moito a experiencia e a verdad que sí que foi deixarme nas súas mans. Ademais, sí, para a grabación do vídeo, eu sabía deste proxecto había moito tempo, sí. pero non sabía exactamente que día de grabación ía ser, e avisáronme así con uns días, bueno, con pouca antelación, con unha semaniña ou menos antes, porque estaba cortado o paso ao mosteiro, Ah, porque se derrubara a parte do camiño e de repente se podía e foi este xoves, Sofía, e eu dixen: "Ah, Dios, pero como?" Tiña unha sí, semana chea de tarefas e dixen: "Mira, déixome nas vosas mans", e intentei ir a disfrutar do que me propoñían eles, do espazo que impresionante, e tivemos un día de sol sí. brutal, que parecía máis primavera que inverno, pero bueno, sí, E foi un pouco así, o espazo que deixarme estaba para vos, guiar. ya, Eh? estaba Estaba para para vos o total, espazo, non total. había ninguén máis. No, no, e ademais fomos pola mañá, que está precioso o lugar e, bueno, non sei, é increíble. Eu facía tempo que non ía e a verdad que agora está máis restauradiño e máis Sí. da última vez que fun, é impresionante. Sempre me impresiona cando vou, é unha E pasada de lugar. e máis ou menos canto vos levou, gravalo? Porque claro, nos vemos o resultado, digamos, en videoclip, pero, que vos levou? Nun día xa estaba feito? Sí, nun día, foi unha xornada así, unha mañá longa, casi, de feito, Em, paramos, recordo, á volta a picar algo así en Pontedeume, que xa era unha comida destas tardías, casi unha Claro. merenda. Foi un pouco, sí, unha xornada ata case as 5 da tarde ou así, dende temprano. Sí. Sí. E por que escolliches o tema, Non teño medo? Pensabas que encaixaba de algún xeito co espazo ou cal foi a decisión que tomaches para escoller ese? A verdade é que, claro, dábame por un lado dábame peniña non sacar un tema novo, porque agora mesmo estou xa cos temas novos gravados, quero empezar a lanzar,
temas novos, pero claro, este proxecto xa estaba de antes, xa me falaran había tempo, Mm, e entón escollín Non teño medo. Primeiro non sabía cal ía ser o espazo exactamente, entón, a verdade é que non duvidei moito na canción, porque Non teño medo é un tema, que gusta moitísimo, que a xente sempre lle gustou a xente mm, de idades moi diversas, de procedencias diversas, sempre me chegaron cousas moi bonitas desa canción. Eu non tiña ningún vídeo dese tema, por exemplo, feito por min, non, digamos, con eu cantando o tema. Entón, dixen: "Pois mira, sexa o espazo que sexa, creo que esta canción é tan universal do que fala que podería encaixar en calquera lugar e ademais é unha especie de homenaxe a este tema por todo o que recibín del bueno, porque os próximos vídeos pois van a ser de temas novos e dixen: "Non teño medo, ten que ter aquí un vídeo". Non duvidei moito, a verdade, coa canción. E ao sí, final o medo está en todos os sitios e no claro. mosteiro creo que tamén hai uns cantos medos por Tamén, aí. tamén. E como, bueno, é certo que ainda saiu hai un día e tal, pero como ves o resultado tanto no videoclip e non sei se estás vendo esa reacción, se a xente xa che comentou que o viu e todo iso, como estás vindo un pouco dende que saiu onte? Pois nada, a verdad que foi aí toda unha sorpresa, porque claro, sacaron o vídeo, eu non o vira antes e foi como sempre que vexo un vídeo fago así como, a ver, porque claro, sempre verse a unha Sí, mesma dá como non sei que, e sobre todo que non o vira antes. Entón, a primeira vez que vin o vídeo foi así como, a ver como é, pero dixen: "Jo, pois quedou moi bonito". A verdade, sí, iba recoñecendo tamén os momentos da grabación, nos sí, momentos que foron escollidos, que ao final gravamos máis recursos, pero, sí. porque sempre se gravan máis, e logo a esa escolla final, non, pois nada, ben, quedou moi bonito, vese o espazo, con ese paisaxe que ten ao redor, está moi bonito, ben. E as reaccións, a verdade que hoxe xustamente estou un pouco un día de descanso, e non andiven moito nas redes, vendo as Sí. reaccións, aínda colguei, non sei se hoxe no Instagram un post, onte solo nas stories. Entón estiven un pouco desconectada do móbil hoxe, vin por momentiños pequenos, pero bueno, penso que gustará, supoño. Xusto, nós cando compartimos onte conxuntamente foi con Cultura da Deputación da Coruña, compartímolo, bueno, tamén nas historias, non? Eso, poñíamos como que, bueno, que vos parece, tal e cual, e nos poñía unha persoa que decía, aínda que a temática da letra en sí non está ligado co espazo histórico, pero que lle parecía que encaixaba perfectamente porque as imaxes e a túa voz, as letras, como que lle transmitía un relax, unha paz interior e que iba conectada totalmente, non, coa a letra, a voz co espazo, non? Entón que esta persoa dicía que lle encaixaba perfectamente, o sea, como que aínda que non houvese un vínculo nas letra-espazo, non? Sí que é o tema en sí, co espazo que lle encaixaba perfectamente. E está moi guai porque sí que é certo que ademais o tema, as tomas, non? E ten detalles moi chulos, sobre todo a min gustoume moito un que é cando eu non sei se debe ser o dron, non? Que está xusto pegado a ti de golpe escapa para atrás. O sea, Sí, moi, sí, moi guai. eso foi aí como a frase esa de: "Se o amor marchara lonxe", e era como Sí, que se vai a cámara lonxe. Esos detalles están bonitos, sí. Sí, sí. É que, bueno, a verdad que é difícil, non, porque sí, sería moito máis interesante igual escoller unha canción que vaia á perfección cun espazo, non, xa, pero ás veces é difícil, non, porque e de feito, bueno, por eso era un pouco antes de saber incluso o espazo que me tocaba, eu xa tiña que ter máis ou menos en mente eu claro. pasarlles unha canción e por eso tamén era un pouco escoller unha canción que sexa así tan universal, non, que se pode Mm. cantar en calquera lugar e bueno, me parece a min que Non teño medo pódese cantar en calquera sitio. Pois sí, sí, Na historia dos sitios os medos sempre están sí. aí. E ademais,
bueno, non sei, no teu caso, un tamén dos obxectivos a campaña ademais de visibilizar a música en galego, non? Digamos que, como diría, serve tamén pois para aprender un pouco pois, sobre a nosa historia, a nosa cultura, lugares representativos, non, da nosa cultura como é este, e eu supoño no teu caso tamén estas experiencias tamén poden servir incluso, non, pois para coñecer máis sobre un sitio, conectarte máis con ele e todo iso, non? Mm. Sí, sí, claro, y toda experiencia que una a música co espacio e con outras manifestacións culturais e na nosa historia sempre é super enriquecedor. E tamén quería preguntarche si, bueno, eso, despois de participar deste proxecto e visto, bueno, pois un pouco os resultados, pensas que, digamos, si esta campaña pode ser útil, campañas como estas, pois para eso, dar a coñecer a música en galego, pero tamén o noso matrimonio, o noso patrimonio, perdón. Eh, si digamos que eso, si pode ser útil de algún xeito, pois tamén pois, para poder achegar proxectos como a teu, patrimonio como o Mosteiro de Cabeiro, pois a xente, non? A outro tipo de xente, outro perfil, pois que igual non se chegou inda ou así. Sí, eu creo que sempre unir mundos, ¿no? E tecer esas redes sempre é superinteresante, porque, bueno, pois eso, xente que igual está máis ligada ao patrimonio ou que ten ese interese por espazos deste Mm, tipo, arquitectónicos ou culturais, pois de repente aparece aí unha tipa cantando como eu e di: "Esta quen é?". Pois igual me acaba coñecendo a min sí, a través diso. E ao revés, non? Xente que igual me sigue, a min ou lle gusta a miña música, pois acaba sí, coñecendo espazos que igual di: "Ostra, pois non sabía eu de nunca fun aquí, pois que ganas de ir un día que". sí, Non sei, creo que, unir mundos, sempre é interesante e o bonito que ten a música tamén é eso, non é tan fácil de colarse en sí, calquera lugar, ¿no? Sexa como sexa. E tamén creo que a música ten algo tan potente, non? Tan bueno, eso, que sirve lígase moi ben con calquera cousa, non? Todo con sí, música ten outro e co patrimonio, co espazo está xenial e os vídeos están superbonitos. Eu creo que estas misturas son sempre interesantes. sí. Mm. Sí, totalmente de acordo. Entón, un pouco o que lle digo ao resto, repetirías, se che a ir a outra proposta así, Claro, por repetirías, non? suposto. Ademais é xenial, vas de excursión. Eu neste caso coñecía o mosteiro e xa é un lugar Sí, que me encanta, pero poderíame cadrar tamén incluso nun espazo que non coñecese e ia ser sí, superinteresante. Ademais, o ves con outros ollos, non? Porque igual vas de visita un día e fíxaste nunhas cousas, pero xa tes que gravar e vas atopando eses recunchos, meteste sí, por aquí, por alí, está xenial, sí. sí, sí. No, e sempre vas, sempre vas. Nos, por exemplo, publicamos os luns o videoclip, os martes temos a conversa e logo mércores xoves pois publicamos unha lenda, unha historia dese sitio ligado ao videoclip, non? Entón tamén pois, axuda un pouco a coñecer máis cousas e eu creo que son sitios super chulos. Por exemplo, a semana pasada fora no Castelo de Vimianzo e Mm, anterior no Dolmen de Dombate, ou seja, mm, así está guai, vas ligando pois espazos que teñen, claro, un é un monumento funerario do Paleolítico, logo un monumento medieval, ou seja, ves como distintos patrimonios, espazos patrimoniais, non, da nosa historia, ligados á música de hoxe, e que encaixan perfectamente e que sirven, eso, non, para coñecer a nosa historia, pero tamén proxectos actuais como a teu. sí, sí, está xenial. A verdade é que estou supercontenta de que me chamaran e me convidasen a participar. E entrando xa no final, quería preguntarche se si tes planificado sacar algún novo disco, pois a curto ou medio prazo, se si xa estás traballando niso. Pois sí, hai xente aí que xa se ri cando lle digo, porque porque ás veces vou aí pospoñendo un pouquiño por outros traballos, pero sí, realmente agora teño disco gravado, estiven gravando aí, o ano pasado en Abrigueiro con Artur Vaquero.
Teño disco grabado, o que pasa que xusto este ano tamén agora estou nun proxecto teatral, estou no Centro Dramático Galego aí representando unha peza de Xoana Torres, unha adaptación. Entón, bueno, estou agora mismo de xira, abril e maio, pero en esta primavera seguro 100% vou sacar algún tema novo e non teño a data para a presentación, pero neste medio prazo ten que ser. Creo que o verán xa me ven aí enriba, pero probablemente finais de verán ou rematando o verán xa teremos disco novo. E antes espero sacar esas pílulas. Teño un videoclip grabado por aí xa, que gravei en febreiro. Entón, agora nesta primavera algo novo xa sacarei, pero o disco completo probablemente despois do verán. Teño que aínda facer ese Sí, plan ben sí, sí. feitiño. E mentres, senón, poden escoitar o teu outro disco, non? Que é Sí, Alá onde sí. agroman as ervas. Que Sí, é sí, é sí. un... Por que lle puxetes ese nome, por certo? Porque é que xusto ibache preguntar, esquecino, e agora que me empezaches a falar co da primavera, viume o título á cabeza. De feito, neste segundo disco dixen: "Vai ter só unha palabra para compensar". Alá onde agroman as ervas. A ver, isto ven é unha frase bastante poética que para min significaba moito nese momento, porque viña, bueno, dun soño, dun de todo un imaxinario, non, que había na primeira canción do disco, que é A cabalo. Realmente esta frase, alá onde agroman as ervas, ven da letra dese primeiro tema que abre o disco, que é unha canción que adico ao meu pai, que se chama Cabalo e que é bastante onírica, ten aí un punto. Entón, ir alá onde agroman as ervas para min era, Mm, bueno, ir a un lugar case entre imaxinario e real, é casi un estado no que un está, un lugar de armonía, de conexión co interior, coa natureza e me parecía que era un lugar máxico, non? Como casi moi especial. Entón me mm, pareceu que ese lugar tamén era onde me levaba a min, ese estado era o que eu teño cando compoño cancións, non? Cando saen sentimentos moi profundos e se convirten nunha melodía, me parece que é maxia. Entón, tituleille así, Alá onde agroman as ervas, que é ese lugar especial no que nos sí. conectamos coa arte, eh, e como de onde creamos, non? É un pouco así surrealista, pero bueno, se ledes a letra da primeira canción seguro que lle atopades máis o xeito. Entón aí está. Mm. E xa para rematar, a primeira pregunta das dúas que quedan é, pois, un poquinho como ves ti a situación da música en galego, se pensas que se está avanzando, se aínda vos quedan espazos por conquistar. Por exemplo, estes días vía eu que, bueno, pois que había moitas peticións, non? Pois para que a música en galego, música como a túa tamén, pois poida conquistar cada vez máis espazos, pois nos grandes festivais tamén, nos grandes espazos, non? Entón, pois un pouquiño como ves ti a situación, se pensas que ainda queda moito camiño por percorrer ou pero que se está a avanzar, non? Eu creo que sí que se está a avanzar moito, que cada vez a min dáme a sensación que cada vez hai máis proxectos musicais en galego, que cada vez o galego está máis aí, non, en grupos novos que Sí, continuamente están creando. E que aí sí que hai moito avance, que hai moitísima música en galego en Galicia, creo que de moitos estilos diferentes, pero quizáis, en Galiza, doume conta que ás veces hai como mundos, non? Como que eu vexo moitísimos proxectos en galego, pero igual si sí, falo con certos amigos ou amigas que igual están nun ambiente distinto do meu, igual non escoitan demasiada música en galego. Entón é como que vexo mundos como si fosen, por capas, digamos. sí, Realmente hai un montón, pero creo que hai certos sectores da sociedade, da nosa incluso mesmo dentro en Galicia que non chega demasiado. Non sei por qué, non sei se é
porque os medios de comunicación igual terían que mostrala máis, non sei. Esta é un pouco unha sensación, pero creo que hai mogollón de creatividade, mogollón de proxectos diferentes. Sí, E logo fora de Galicia non lle vexo moita presencia, que quizáis hai un pouco esa cousa, non, de como si tiña aí escoitei algunha vez, non, a xente de non podías igual compoñer en castelán, porque digo, para chegar a máis xente, e é como unha cousa rara, faíseme raro eso, que o marxe de compoñer en castelán, que tamén está ah, estupendo, pero esa idea, non, de se compós en castelán vas a chegar a ok, outros sitios, non, como se foras a chegar a sitios máis grandes. E iso quizáis é unha especie de prexuízo, non, porque, sí, ao final a música vai máis alá incluso da letra dunha canción, é moito máis unha canción que o idioma no que este, non, é un conxunto. mm, Non sei moi ben que dicir. Noto aí esas brechas, non? sí, Esas capas onde hai lugares onde digo: "Guau, canto hai", e noutros espazos é como: "Anda, aquí mira, non chegou, a xente non coñece non demasiado". coñece. Sí, sí, a Mm. mí xusto eso viñame á mente, porque nós, bueno, fixemos unha lista na páxina web de música en galego clasificada por estilos e todo eso, hai máis de 600 bandas, fixemos listas en Spotify tamén, para escoitar, hai moitísimas bandas, logo, aínda hai pouco lía que nos últimos 10 anos do que é o rap en lingua galega pasamos de ter 15, 20 grupos a case 200, ou seja, é como que se está multiplicando todo moito, pero hai unhas semanas que estaba dando unha charla nun instituto para o bacharelato, pois sobre o galego e as redes sociais falábamos sobre música en galego e non coñecían prácticamente música en galego. Ou seja, é como que eu vexo así que cada vez hai máis, Sí, pero falta esa canle para que chegue a maioría da... totalmente. Eu creo que eso, que cada vez hai máis, porque eu vexo que hai moitísimo, Sí, pero igual falta aí, sí, faltan esas estradas, eses camiños para que sí, chegue a como que hai un lugar onde eso se perde ou queda nos mesmos círculos de xente probablemente, non? sí, Que escoitamos ou que estamos ao tanto sí, do que sucede na música aquí. Pero sí, hai máis, pero non chega máis, sí. creo. Sí, Creo que é eu eso. creo que é fundamental eso, saír que saia dos nosos espazos e chega a todo o mundo, non? Porque si só Dos estamos os mesmos convencidos, círculos, sí, claro, si sí. só estamos escoitando os convencidos, ao final, Sí, claro, non, flaco favor, non? O importante é que chegue sí, a xente de sí. todos os tipos e perfís, claro. Claro, que poda chegar, porque nin sequera non é que esa xente non a escoite por nada, é que non lle chega Claro, directamente, non? claro, Hai claro, eu creo que hai unha especie de muro que non claro. acaba de sí, Sí, porque hai tantos estilos e tantos sí, grupos tan sí, sí, sí. diversos que gusta seguro, porque Sí, non ten nada que ver un grupo con outro, non? Os claro. estilos son super variados. Totalmente de acordo. Mm. E xa para rematar, futuros concertos, a xente que nos está a ver ou que nos está vendo, digamos, fora de directo, nos está a escoitar xa fora de directo no podcast, futuros concertos onde vayas a estar e que se poida saber xa. Pois mira, o que se pode saber seguro, porque xa o anunciaron hai un par de semanas, é que estarei no festival 13 Roeis. Que agora mismo é que non sei dicirte nin a data nin nada, tería que apuntalo, non sei en agosto, porque eso Sí, xa anunciaron aí un pouco o cartel, e é o que podería anunciar así con total seguridade. Teño por aí outro, pero xa é máis un formato máis pequeniño mm, nunha bodega en bueno, é que non sei se se anunciou, é que hai moitas cousas que aínda non se anunciaron, entón o máis así, o que máis se anunciou por aí, que xa vin nas redes e xa sí. compartín, ese festival. Bueno, en todo caso, a xente tamén pode seguir as túas redes no Facebook, non? E no Instagram estás, para... Sí, sí, sí. Aí normalmente todo o que fago da música, concertos ou datas, sempre nas redes é onde realmente a xente pode seguir onde vou mm. estar. Sí. Pois eso, animar a xente que siga as túas redes tamén, pois para ver esas próximas datas e o teu contido e nada, pola miña parte,
nada máis, levamos xa casi 40 minutos, entón, nada, agradecerte que estiveras hoxe aquí, porque ademais eu sei que é unha semana complexa xa, porque moita xente, bueno, colle vacacións, ou estamos xa co chip, non, da Semana Santa, entón agradecerte que estiveras aquí, parabenizarte tamén polo videoclip, animar a xente a que o vexa, e nada, seguimos en contacto. Pois moitísimas grazas polo traballo que facedes de difusión e por convidarme a esta conversa. Así que nada, pois animo a xente que me siga nas redes e que siga os seguintes vídeos que se farán, non, neste proxecto, que aínda quedan uns cantos por sacar. Dito queda, e nada, nós esta semana volveremos publicar tamén o videoclip e citaremos as túas redes e tamén eso, pois animar a xente que por aí tamén vai a ver o teu contido. Nada máis, eso, deixoche marchar Genial. e nada, agradecidísimo. Igualmente, grazas. Ata Graciñas. loguiño. Chao, Chao, chao. chao. Chao.